Cos mercados locais suspendidos e a hostalería pechada, a situación complicouse para o sector primario galego. As súas canles de comercialización reducíronse de xeito moi importante, pero o seu non é un produto que pode deixar de producirse. Neste contexto, a Xunta puxo en marcha Mercaproximidade. Dar un apoio sin fisuras aos produtores do sector primario galego que día a día garanten que na nosa mesa non falte ningún deses magníficos produtos. Hai 2 semanas que está en marcha e xa conta con 370 agricultores e gandeiros inscritos e integra case todas as grandes cadeas de supermercados que operan en territorio galego. Elas convértense no escaparate do seu produto. Que pretende que eses consumidores visualicen esas feiras nos nas cadeas de distribución cando fan as súas compras, busquen ese produto galego para logo poderlo consumir na súa casa. A intención é que o proxecto siga crecendo incorporando máis vendedores e ampliándose a plataformas online ou a empresas que subministren a colectividades. Para dar a coñecer a iniciativa, a Consellería vende lanzar unha campaña informativa co cancelo Vou de Superfeirón. A partir deste mesmo día, nos establecementos desas cadeas de distribución e nos medios de comunicación vamos a poñer en marcha unha campaña de comunicación e sensibilización con obxectivo claro, concienciar a todos os cidadáns galegos da importancia que ten nestes momentos consumir produtos do noso agro, dos nosos agricultores e gandeiros, non só pola extraordinaria calidade deses produtos, senón que tamén, e de xeito importante, polo papel protagonista que levan tido neste estado de alarma, en definitiva tamén para garantir ese suministro alimentario. A pesares de estar satisfeitos coa iniciativa, dende a Xunta de Galicia seguen a reclamar ao Goberno Central que permita a apertura dos mercados locais, tomando as medidas de seguridade necesarias para evitar os contaxios.